Cáritas de Noia atende actualmente alrededor de 80 familias e alerta de que, aínda que a situación mellorou lixeiramente, o inverno pode ser especialmente duro. A día de hoxe, a entidade de Cáritas supón unha gran axuda para moitas familias en todas as comarcas. No que concerne a organización de Noia, está atende actualmente alrededor de 80 familias, unha cifra inferior á do ano pasado por estas mesmas datas, cando superaban as 100. Estamos tendo ahora mesmo cerca de 80 familias, por estas datas do ano pasado estábamos cerca de 100, quer decir que é unha boa noticia que vayan disminuindo as familias sempre cando esas familias vayan salindo un pouco das emerxencias sociais e podan encontrar un posto de traballo e incorporarse un pouco á sociedade, non? A entidade traballa cunha unidade pastoral formada por 5 cáritas parroquiais e atende maioritariamente a familias españolas cronificadas, con idades comprendidas entre os 45 e os 65 anos, un tramo no que resulta especialmente difícil acceder ao mercado laboral. As familias tamén temos que decir que son familias, as españolas, sobre todo cronificadas, é dicir, xa levan moito tempo con nós. Vemos que hai, porque están nunhas edades xa entre 45 e 65 anos, que son as edades un pouco complicadas, pero seguimos aí. No caso das familias estranxeiras, Cáritas detecta un descenso, especialmente de persoas de orixe venezolana, mentres se mantén a atención a familias procedentes do Senegal, Marrocos, Perú ou Colombia. Ahora, están baixando, sobre todo familias venezolanas, que ahora mesmo non estamos atendendo, creemos que farían unha migración interior hacia outras localidades, e seguimos tendo senegaleses, seguimos tendo marroquíes, peruanos, colombianos, etc. non? A alimentación continúa a ser a principal necesidade. Só no último exercicio, a Cáritas de Noia destinou 25.000 euros a gastos alimentarios, un incremento notable respecto a anos anteriores. Os alimentos disparáronse, nós estábamos unha media de 16.000 euros, este ano estamos en 25, quer decir que estamos dando máis alimentos, tamén buscamos alimentos de máis calidad, máis frecuencia nos alimentos e intentar aí, sobre todo temos moitas familias con moitos nenos, creo que temos o récord nunha familia que ten 7 fillos. E 7 fillos, hai que darlle de comer todos os días, hai que darlle de almorzar e hai que axudar e todo eso, implica que tal. Ademais da alimentación, a entidade ofrece axudas para butano, vestimenta, material escolar, medicamentos e unha intensa labor de acompañamento administrativo e sanitario, incluindo asistencia a centros de saúde e hospitais. Aínda que desde Cáritas perciben unha lixeira melloría da situación, advirten de que o inverno está a ser especialmente duro e xa se rexistran novas incorporacións de familias nas últimas semanas. Creemos que a situación mellorou un pouquiño, pero tampouco queremos, tirarnos a pensar que vai a ser así, porque eu creo que este inverno está sendo moi duro, eu creo que todo o mundo sabe que está sendo un inverno duro, e estamos xa notando desde a semana pasada algunha incorporación nova que non sabemos se vai ser de xeito esporádico, polas circunstancias do propio inverno, ou porque, xa as necesidades das familias, volven a ser importantes, non? Cáritas de Noia destaca tamén o aumento das doazóns e o apoio das administracións, como o Concello de Noia e o de Lousame, fundamentais para manter a actividade da entidade. De cara a este ano, a organización manterá o foco nas axudas básicas, pero tamén reforzará os programas educativos de acompañamento a persoas maiores e de integración social. Tuvemos un incremento importante nas donacións, tanto de particulares como de entidades, empresas, etc. Tuvemos 13.000 euros de donacións que ven sendo unha media de 1.000 euros ao mes, que para unha Cáritas como nós, foi moi importante. Tamén non cabe duda que as axudas da administración, como o Concello de Noia, que nos dona 17.000 euros, e o Concello de Lousame, que tamén atendemos familias de Lousame, que nos dona 1.500 euros, tamén nos axuda moito a ir solapando. En estes momentos, estamos nun impasse intermedio, temos medios, pero daqui a marzo, abril xa habrá que cargar as pilas outra vez para seguir buscando recursos e todo eso. O Pleno do Concello de Noia aprobou onte os orzamentos municipais para 2026, froito dun acordo entre o Goberno local e o BNG.